abre un agasallo, o ben e polvoretiña, o C colle unha ferola, o D dalle unha doniña, o E esperta os esquíos, o F vai nunha folla, o Q carta das galiñas, e o H xa está na horta, co I miñañan os gatos, o L lavo as lentellas, co M imos medrando, co N nenos e nenas, o Ñ ten unha miñoca, co O ollo ollo mo, no P os paxaros rin, co que do kikiriki, o R dixo ya raposa que tiña o ese na saia, o T tentou achegarse e o U xa se uniscaba, entón o V daba soida, o a toxera xa está, e con Z deste zume fixeron sopa